O último parte do Covid-19 na área Santiago Barbanza deixa uns resultados para a esperanza. A día de hoxe tan só hai 95 hospitalizados por esta doenza, 85 deles en planta, ben no Hospital Clínico de Santiago e na Residencia Integrada Porta do Camiño, ou ben no Hospital da Barbanza e na Policlínica Rosaleda. Tan só 10 dese total de ingresos se atopan en unidades de cuidados críticos. O número de altas acumuladas ata o de agora nesta área sitúase nas 307, precisamente unha das últimas a que se producía a última hora da tarde de onte no Hospital da Barbanza. A paciente deixaba o centro hospitalario despois de superar a enfermidade, entre os aplausos do persoal asistencial. A día de hoxe son só 6 o número de ingresos neste hospital. En canto ás PCR realizadas, a cifra de probas avanza tamén significativamente na área Santiago Barbanza, situándose xa nas 14.423.